A diagnose para os grupos da oposición está clara. Hai un problema en atención primaria, global, moi específico en Galicia, e como foi recoñecido despois de moitos debates polo Partido Popular, especialmente no Salnés. E como mostra, BNG e PSDG levaron hoxe ao Parlamento Galego a situación que viven os consultorios de Vilaxoán e o Meisino de Paradela. En Meis había matrona e agora non hai. Que en Meis había pediatría e agora non hai. E que en Meis tiñan varios puntos de atención e agora teñen un concentrado e ademais permiten nunhas condicións nas que é difícil asumir que se están facendo a atención de maior calidade. Socialistas e nacionalistas demandan a reapertura dos consultorios, acusan a Xunta de non ter vontade de solucionar os problemas que viven en Meis e Vilaxoán. O que ten que facer o Partido Popular é dicir se está a favor ou non de que a veciñanza destes sitios recuperen a atención nos consultorios e recuperen a pediatría. Se está a favor de que os nenos e nenas de Meis teñan un pediatra no seu centro de saúde ou teñan que desplazarse 30 kilómetros. Ese é o que demandamos a nosa iniciativa. Se está a favor de que a veciñanza de Vilaxoán siga tendo atención sanitaria no seu consultorio ou non. 8 meses despois de iniciada a pandemia é tempo dabondo para poñer os medios para que prestar atención neses dos consultorios sexa seguro, non? Porque a pandemia é pro PP a razón do peche temporal destes dous consultorios. Este é o principal motivo polo que desde o Servicio Galego de Saúde, donde se xestiona e se traballa, se toman medidas organizativas de peches transitorios, volvo a repetir, peches transitorios de consultorios. O goberno local meisino acudiu en pleno ao Parlamento para seguir esta sesión. Os populares aproveitaron para darlle un recado. Se queren buscar solucións, que se reúnan cos responsables da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Pensamos que este goberno é quen de solicitar unha xuntanza, entendo que con dirixentes do Sergas na súa área sanitaria, e que seguro que será atendida esa petición, seguro. A alcaldesa de Meis, pola súa banda, lembra que hai máis dun mes que o goberno local solicitou unha reunión co novo conselleiro de Sanidade e que aínda non obtiveron resposta. Marta Giraldez lembra tamén que hai un ano, cando solicitaran outra xuntanza co daquela conselleira Almuiña, só recibira o xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés.